Bueno, bos días. Vamos a iniciar este acto de signatura do convenio de colaboración para elaboración do plan director e constitución da estrutura de gobernanza da cidade das TIC. Ben, en primeiro lugar, vou a presentar os que me acompañan hoxe aquí na mesa. En primeiro lugar, Susana Ladra, que é a directora do Campus Innova da Universidade da Coruña, que é o campus de especialización en innovación en novas tecnoloxías e, por lo tanto, está claramente vinculado a este desenvolvemento da cidade das TIC. Antonio Rodríguez del Corral, que é o director do Cluster TIC, que é un dos elementos fundamentales no desenvolvemento e na xénesis deste proxecto. Valentín Rodríguez González Formoso. Siempre Valentín Formoso. Valentín González Formoso como presidente da Diputación, que tamén é outra das institucións que desde o principio comenzou en este proxecto. Inés Rey, alcaldesa da Coruña, que tamén o Concello desde o primeiro momento participou na organización e no diseño do proxecto da cidade das TIC. Francisco Conde López, vicepresidente segundo e conselleiro de Economía, Empresa e Innovación da Xunta de Galicia, que a través do IGAPE está participando en este proxecto tamén desde casi o minuto 1. Ademais, está financiando, digamos, que vai a ser a primeira obra deste complexo, que é o CSA, que despois, se queren, está baixo o proxecto correspondente. José Miñones Conde, como delegado do Goberno, porque o Goberno xa no mes de febreiro do ano 20 xa asinou un convenio polo cal se cede aquí todo este complexo con todas as instalacións, e aquí está tamén o delegado de Defensa, que estaba na asinatura dese convenio. Eu, que estou aquí como rector, humildemente, para dar as palabras e os turnos de intervención. Simplemente decir que este convenio o que trata é de que, por un lado, poñer de relevancia que todas as administracións estamos perfectamente alineadas en este proxecto, todas as administracións estamos decididas para que este proxecto vaya adiante, e despois que nos, comprometemos a estructurar, buscar a mellor forma de estruturación da gobernanza necesaria deste complexo, que, como está no pliego onde se firmou o convenio co Ministerio de Defensa, a Universidade da Coruña iba a promover unha forma de gobernanza pública deste complexo e, por lo tanto, o que se trata é de buscar a mellor forma desa gobernanza. E, mentras tanto, se crea unha estructura, para xestionar o período desde que se firma este convenio hasta que esa estructura de gobernanza xa está funcionando. Por lo tanto, o que se trata é de poñer en marcha xa de unha forma decidida non só a construción, sino en todos os procesos de gobernanza, de, búsqueda de fondos, presentación do proxecto, marketing, publicidade, etc. Por lo tanto, o que se trata é de xenerar xa esa estructura provisional que vai a facer, a xestión de todo ese complexo. Eu xa aquí remato a miña intervención. Vamos entón agora a proceder ao acto de signatura, que como somos 5 asinando, pois vai ser un poquinho longo. Pido paciencia. Pois, unha vez que xa está asinado o convenio, vamos a dar a palabra, en primeiro lugar, ao presidente do Cluster TIC de Galicia, Antonio Rodríguez del Corral. Los que estamos en el mundo asociativo, algunos desde hace tiempo, sabemos que es muy difícil conseguir lo que se ha conseguido hoy, y entendemos que es por la voluntad política de cada administración que está aquí presente y también porque el proyecto lo merece. El proyecto lo merece porque estamos en la década de la transformación digital europea, que hay que hacerla, que todas las empresas tienen que hacerla y tienen que hacerla bien,
porque la transformación digital no es neutra y necesita hacerse de la manera correcta, y un elemento como la ciudad de las TIC es un punto clave de apoyo para todo el sector empresarial de Galicia, porque además esta transformación digital es el gran yacimiento de empleo de los próximos 10 años. No nos cansamos de repetir a la juventud, a los chicos y a las chicas, que este es el mejor momento para incorporarse al sector tecnológico, la gran oportunidad de trabajo sano, conciliable y de futuro para los próximos años, y porque además el sector TIC pues también va a vivir su particular transformación. Ya no se van a seguir haciendo las cosas como se hacían hasta ahora, y estamos entrando en la fase de la industrialización de las TIC, donde cada vez, con más piezas, con más componentes, estamos dejando de hacer las cosas también como se hacían antaño y pasar a ser pues, un sector más exportador y constructor de soluciones de la economía, y además en esa tarea nos sentimos especialmente acompañados por la Xunta de Galicia. En resumen, la ciudad de las TIC es, entendemos, un elemento clave de la economía del futuro de Galicia, un punto de encuentro de empresas, de centros tecnológicos, de conocimiento científico, de inversores, de administraciones, de usuarios y de clientes. Y esto sería imposible de conseguir en la dimensión que se necesita si no tuviésemos el apoyo que se tiene hoy con esta representación institucional de máximo nivel y de máximo compromiso. Por lo tanto, desde el sector privado, agradecer esta disposición de todas las administraciones públicas. Para mí, como ciudadano, es un ejemplo de proyecto y de colaboración público-privada, y que, desde luego, si tuviésemos algún proyecto más como estos, pues enfrentaríamos el futuro de una forma completamente confiada. Gracias a todas las administraciones y a empezar a trabajar. Muchas gracias, Antonio. Damos ahora la palabra al presidente de la Diputación, Valentín González Formoso. Muy buenos días, Julio Alonso. E o resto de autoridades. Teño o convencemento de que hoxe aquí estamos sentando as bases do proxecto estratégico máis importante para Galicia nos próximos anos. Un proxecto que marcará o futuro do noso país, que nos permitirá posicionarnos como un referente nacional, europeo e atreveríame a dicir que internacional no ámbito das tecnoloxías, da información e a comunicación. Estamos aquí para cambiar o modelo productivo. Todos somos conscientes de que a puxanza ao sector das tecnoloxías de información e comunicación xa é unha realidade que xera 7.200 empregos e factura máis de 2.600 millóns de euros en Galicia. Pois ben, creo que a cidade das TIC funcionará como un gran trampolín que permitirá impulsar o sector ata límites que agora mesmo nin podemos chegar a imaginar. É un proxecto estratégico para o noso futuro, para a cidade da Coruña e a súa área metropolitana, que destaca pola súa fortaleza no sector, e tamén para esta provincia e, por que non, para toda Galicia. Por iso é imprescindible a unión institucional que hoxe temos aquí coa presenza da Xunta de Galicia, da Deputación, do Concello, da Universidade e do propio clúster TIC de Galicia. O camiño que iniciamos no ano 2020 e que agora continuamos non sería posible sen a colaboración e o compromiso amosado por todas as institucións. Un compromiso que vai máis aló do proxecto, un compromiso cos galegos e as galegas é unha aposta polo seu futuro. Un excelente exemplo de importancia da colaboración, coordinación e apoio das diferentes administracións públicas para afrontar grandes retos de país, como a transformación digital, a atracción de investimentos que xeren novas oportunidades de emprego e impulsen o desenvolvemento socioeconómico de Galicia. Nun contexto de incertezas, como que vivimos coas dúbidas sobre o noso modelo productivo que a pandemia nos puxo diante de xeito inequívoco, que as administracións sexan capaces de unirse para sacar adiante un proxecto estratégico para Galicia é vital. Este é o modelo que temos que trasladar a outros asuntos, o da política real, a que beneficia as persoas. A cidade das TIC será un polo de desenvolvemento e innovación. Virán grandes empresas tecnolóxicas internacionais e chegarán emprendedores no ámbito de inteligencia artificial, o Big Data, a robótica e outras tecnoloxías emerxentes. Será unha incubadora na que se comecen a forxar esas historias
que todos coñecemos de proxectos que comezan dende cero e chegan a ser referentes no seu campo, pero sobre todo será un espazo de intercambio do ben máis prezado que ten a humanidade, o coñecemento. A cidade das TIC impulsará tamén a necesaria transferencia de coñecemento entre a universidade e a empresa, permitindo que o talento galego poda desenvolver todo o seu potencial dende Galicia e favorecendo a creación de novas iniciativas emprendedoras no eido tecnolóxico. Cando un estudante ou unha estudante de calquera parte do mundo decida dirixir a súa carreira na rama das novas tecnoloxías, ten que pensar en Galicia, na Coruña e na súa cidade das TIC. Ten que vir a cursar os seus estudos na Universidade da Coruña porque o seu desexo é estar en contacto directo coas empresas do sector, tanto as consolidadas como as que están nacendo en fase de aceleración, e poder así beneficiarse desta gran plataforma. Ese é o reto que nos plantexamos. Estou seguro de que en menos tempo do que pensamos este lugar no que agora nos atopamos será moi diferente. Unha antiga fábrica de armas que supuxo un motor económico durante décadas na cidade, no que centos de familias conviviron durante décadas, será transformada na capital nacional da innovación digital. As rúas desta pequena cidade e os pasillos dos seus edificios serán un fervedoiro do coñecemento e do talento. Un talento que debe ser o eixo do crecemento do noso país. A cidade das TIC será un foco de atracción de todas as partes do mundo, pero tamén nos permitirá conservar o que xa está aquí, o noso, o talento galego, que é moito e que necesita infraestructuras deste tipo para poder quedarse aquí. Un país que non coida do seu, que non retén o talento, que nera groma ten un futuro francamente difícil. Por iso este proxecto é tan importante. É ambicioso, sí, pero posible. Hoxe o soño está un pouco máis preto. Temos os medios para facelo e a firme determinación de conseguilo. Moitas grazas. Moitas gracias, Valentín. Damos agora a palabra á alcaldesa do excelentísimo Concello da Coruña, Inés Rey García. Moitas grazas, reitor. Moi bo día a todos, señor delegado do Goberno, señor vicepresidente segundo da Xunta, señor presidente da Deputación, señor presidente do Clúster TIC, señora directora do Campus Innova, señores e señoras, atopámonos hoxe nun momento decisivo para a cidade e para toda a súa área de influencia. Asinamos o convenio para a elaboración do Plan Director e constitución da estrutura de cogobernanza da cidade das TIC. Un acordo que será determinante para impulsar un proxecto que vai converter a Coruña nun gran polo tecnolóxico, no gran polo tecnolóxico de Galicia, en unha auténtica referencia do sector máis alá da nosa comunidade. O Concello da Coruña, como decía o reitor na súa intervención inicial, apostou desde o primeiro momento por concretar este ambicioso proxecto no menor tempo posible. Unha implicación que se reflicte tamén no investimento comprometido polo Goberno da cidade para a execución deste convenio que establecerá esa folla de ruta para o proxecto da cidade das TIC e que vai permitir constituir un órgano de cogobernanza. A través deste plan director que se pon en marcha coa asinatura do convenio se definirá un plan estratégico para o aproveitamento de todo o potencial desta infraestructura e acompañado dun plan de xestión e dun plan de sustentabilidade económico-financiera. Por tanto, a asinatura que acabamos de facer hoxe supón ese pulo decisivo para a posta en marcha dunha infraestructura que é estratégica para o futuro da cidade. En pouco tempo, estes máis de 120.000 metros cadrados pasarán a ser unha gran fonte de emprego e de riqueza para a cidade da Coruña, para toda a súa área metropolitana, mas tamén para toda Galicia. Este acordo sentará as bases para a creación desa estructura de gobernanza na que seremos partícipes todos os actores implicados e, por suposto, tamén as empresas que se sumarán a esta cidade das TIC. Quero, neste sentido, igual que facía Antonio ao principio, destacar a relevancia que ten este convenio pola implicación e participación de todas as administracións que hoxe estamos representadas nesta mesa, un acordo que pon de manifesto esa capacidade de diálogo, esa voluntade de entendemento cando se trata de sacar adiante proxectos estratégicos. Na Coruña, no seu cinturón metropolitano, existen na actualidade máis de 505 empresas vinculadas ao sector tecnolóxico que facturan preto de 1.100 millóns de euros, o que supón case a metade de todas as tecnolóxicas galegas xuntas. E, ademais, aquí, nesta provincia, se concentra o 55% do emprego existente en Galicia vinculado ás novas tecnoloxías.
A responsabilidade política que temos como Concello da Coruña pasa por impulsar este ecosistema, por brindar todo o noso apoio institucionalmente á innovación tecnolóxica, a todo o talento emprendedor e a todo aquilo que máis pronto que tarde será o motor que dinamice económicamente a nosa cidade. A cidade das TIC ten que ser o motor dese auténtico polo galego de empresas tecnolóxicas e de innovación digital que van converter a Coruña nun gran centro de atracción de proxectos TIC e nunha referencia a nivel nacional e internacional. Mais non se trata únicamente de xerar sinerxias entre empresas, senón tamén entre o sector empresarial e a universidade, xa que esa colaboración beneficiará de forma directa a todos os sectores económicos da comunidade, o que antes se falaba desa colaboración público-privada. A posibilidade de que a cidade da Coruña e a súa área sexa líder en intelixencia artificial, robótica ou big data abriranos de forma decidida as portas á digitalización do resto da sociedade, vai incrementar a nosa competitividade e o máis importante de todo é que vai influir de forma definitiva tanto na atracción de talento como na xeración de emprego e a estabilidade do mesmo. Esta cidade, a cidade das TIC, será ese gran proxecto estratégico que permita apostar firme por un sector fundamental para o futuro da Coruña e para o futuro de Galicia. As administracións públicas correspóndenos a acompañar as empresas e o resto de actores económicos neste obxectivo, pois o contrario suporía non estar á altura do que demanda de nós a sociedade nunha oportunidade histórica como esta. Así que, dende o Concello, aproveitaremos esa oportunidade, seguiremos traballando e cooperando de forma activa para que este proxecto sexa máis pronto que tarde unha realidade e, por suposto, brindamos todo o noso apoio ao sector para seguir traballando xuntos, xenerando riqueza, creando emprego e estabilidade na nosa área. Moitas grazas. Moitas gracias, alcaldesa. Damos agora a palabra ao vicepresidente segundo e conselleiro de Economía, Empresa e Innovación, Francisco Conde López. Moitísimas gracias ao reitor da Universidade da Coruña, tamén a todos os membros das institucións do clúster que nos acompañan esta mañá nesta sinatura. Saudar, por suposto, a todos os asistentes e de forma particular tanto o delegado da Xunta de Galicia na Coruña como o delegado de Defensa, o cual lle quero trasladar o recoñecemento e o agradecemento que dende diferentes gobernos o Ministerio de Defensa sempre tivo con Galicia para atopar unha solución a viabilidade e o futuro deste complexo e que hoxe de alguna forma ratificamos non só coa asinatura do convenio de cesión dos terrenos, sino tamén con esta primeira iniciativa que va a dar contido a esa solución que, como decía, o Ministerio de Defensa sempre estivo traballando dende o primeiro momento con Galicia e nomeadamente tamén coa Xunta de Galicia. Decía José Ortega y Gasset que en tanto que haxe alguén que crea nunha idea, a idea vive. E hoxe estamos aquí escenificando esta unión porque todos os que estamos presentes creemos nunha idea, que ademais neste caso é unha gran idea. Con este convenio estamos a dar forma hacia as TIC, un novo paso no seu camiño para convertirse no que todos estamos anhelando, que é un polo tecnolóxico e de innovación digital referente a nivel nacional e internacional. Un novo paso, ademais, que é decisivo para facer deste proxecto unha realidade, xa que todas as partes nos comprometemos, coa asinatura deste convenio, a traballar de xeito conxunto para establecer unha folla de ruta e un cadro de mando. En definitiva, nos comprometemos a planificar o futuro da cidade das TIC. Buscamos asegurar a viabilidade e a sustentabilidade desta iniciativa chamada a dar resposta ao tecido empresarial galego precisamente en clave de I+D e das novas tecnoloxías para que o noso tecido poda modernizarse, poda medrar e poda atraer novos investimentos a Galicia. Por lo tanto, se estamos dando o primeiro de moitos pasos e debemos de seguir traballando para garantir ese espírito de cooperación permanente para acadar os retos que nos marcamos con este ambicioso proxecto. Un acto de sinatura, ademais, que as administracións aquí presentes, a Universidade, o tecido empresarial representado
en este caso polo Cluster TIC, estamos amosando ese compromiso coa cidades TIC e, sobre todo, unha unidade de acción que será clave para conseguir facer deste proxecto un revulsivo para a economía galega. Como saben, dende a Xunta de Galicia estamos promovendo permanentemente en todos os proxectos de impacto económico empresarial a colaboración público-privada, porque entendemos que é a mellor ferramenta para que Galicia poida superar os retos que lle depara a futuro, especialmente nun momento en que a prioridade é impulsar a recuperación económica. Esa realidade, a realidade da colaboración pública-privada, temos que traela a cidades TIC precisamente para convertirse, como decía o presidente do clúster, nunha panca para poder atraer novos investimentos para Galicia e que, polo tanto, podamos seguir xerando emprego e tamén deixando unha huella industrial dentro do desenvolvemento das TIC. Este convenio, dende logo, é o mellor exemplo de ata onde podemos levar esa colaboración público-privada para que Galicia poida afrontar con éxito esa recuperación en clave digital. Esta iniciativa, que, como ben saben, e recordou o reitor, nace da alianza da candidatura galega, pechada coa Xunta de Galicia, o Cluster TIC e a propia Universidade da Coruña, amosamos que este proxecto é prioritario non só para a cidade da Coruña, senón tamén para Galicia. Seguro que o Goberno amosará a súa sensibilidade con este proxecto e se sumará a través da oportunidade que nos xera os fondos Next Generation precisamente para seguir dándolle contido. La presencia del delegado del Gobierno en este acto creo que es un buen ejemplo de la necesidad de colaborar en el desarrollo de este proyecto estratégico para Galicia. Como dicen, queremos facer da Coruña un polo das tecnoloxías da información e da comunicación e, por iso, esta cidade, coa súa alcaldesa ao frente, pode contar co compromiso da Xunta de Galicia no impulso da cidades TIC. Un compromiso que se reflicte na candidatura galega aos fondos Next Generation, como saben, en colaboración coa Universidade da Coruña, estamos apoiando o desenvolvemento deste polo TIC, no que tería cabida un campus tecnolóxico, unha incubadora de alta tecnoloxía, tamén un centro demostrativo e de servizos avanzados, un centro de formación, espazo para as empresas, a sede tamén dun nodo da Estrategia Digital Galega 2030 de inteligencia artificial. Un compromiso que se reflicte tamén no Centro de Servizos Avanzados que nomeou o reitor con un investimento de preto de 5 millóns de euros financiado pola Xunta de Galicia para que este centro de fabricación avanzada poda acondicionar unha das naves para instalar laboratorios destinados á inteligencia artificial, Internet das Cousas, laboratorio media e demostrador xeral. Converterse, en definitiva, nun punto de encontro, nun punto único no que as empresas galegas poidan demostrar, poidan prototipar e poidan tamén lanzar novos proxectos. É un espazo que, dende o primeiro momento, estará aberto a calquera pequena e mediana empresa, a calquera autónomo que quera utilizar este centro e, polo tanto, poder desenvolver aí novos proxectos. Un compromiso que se reflicte tamén no convenio que a Xunta de Galicia vende a autorizar co Instituto Tecnológico de Galicia para poñer en marcha unha segunda iniciativa na cidades TIC, en este caso co Galaxy Lab, unha infraestructura que complementará o labor do Polo Aeroespacial de Galicia o poñer a disposición das empresas un centro de experimentación con vehículos aéreos non tripulados en contornas urbanas. Un proxecto pioneiro en Galicia que permitirá posicionar o noso país con compañías a nivel internacional, ofrecéndole todo o necesario para facer as súas probas, as demostracións comerciais en áreas relacionadas co transporte de mercadorías e pasaxeiros en medios urbáns. E demostra este convenio que o alcance do Polo Aeronáutico de Galicia ten un alcance no conxunto do territorio. A cidades TIC, xunto co Polo de Tecnoloxías Cuánticas e que tamén co desenvolvemento dos hubs de innovación digital que está apoiando a Xunta de Galicia, van a incluirse dentro do Plan Estratégico para o sector TIC que Galicia vai impulsar no ano 2022. Queremos activar
o motor do cambio tecnolóxico en Galicia para chegar ao todo o tecido empresarial, especialmente ás pequenas e medianas empresas, e apoiar o seu crecemento. Nun contexto como o actual, dende logo Galicia non pode quedar atrás e ten que abordar a recuperación económica apostando por unha transición digital na que todos teñamos cabida, rachando esas fendas entre as empresas máis grandes e as pequenas compañías que contan con menos medios para aproveitar as oportunidades das novas tecnoloxías, pero que, entre todos, temos que darlle tamén unha resposta. Nese sentido, o tecido empresarial galego é cada vez máis consciente dos beneficios das novas tecnoloxías, como trasladaba o presidente da Deputación da Coruña na súa intervención, e de como a digitalización pode axudar a transformar o seu modelo de negocio. Mostra diso é que o gasto total das empresas galegas no ámbito TIC aumentou o pasado ano nun 11,7% ata superar os 457 millóns de euros, un esforzo que temos que valorar e que ao mesmo tempo temos que agradecer. Nese contexto, no que a tecnoloxía se presenta como unha ferramenta imprescindible para aumentar a competitividade, a productividade e a sustentabilidade da economía, estamos convencidos, todos os que estamos aquí presentes, estamos convencidos de que a cidade das TIC é a resposta que Galicia precisa. Finalizo reivindicando unha vez máis a importancia de desenvolver un traballo colaborativo entre as diferentes institucións. Lle agradezo enormemente o feito de que todas as institucións estemos participando nesta iniciativa, dende o delegado do Goberno a través dos diferentes departamentos do Goberno de España, por suposto o presidente da Diputación da Coruña, dende a súa dimensión e visión territorial, a alcaldesa da Coruña polo impacto que ten, lóxicamente, na súa cidade, e, por suposto, o reitor da Coruña, que dende esa aportación do coñecemento vai a contribuir que a colaboración a través das empresas, en este caso, de forma particular representado polo presidente do clúster, nos permitan avanzar a todos para que Galicia sexa máis innovadora e que esta cidade das TIC sexa un dos centros neurálxicos en canto á innovación tecnolóxica en Galicia. Moitas gracias. Muchas gracias, señor vicepresidente. Damos ahora a palabra ao delegado de Goberno en Galicia, José Manuel Miñones Conde. Moitas gracias. Bueno, autoridades, amigos, amigas, sempre digo unha cousa, do diálogo salen os acordos e hoxe temos aquí unha nova mostra. Onde antes estábamos a falar sempre de fabricación de armas, pois agora fabricamos ferramentas. E cando digo ferramentas non estou a falar de ferramentas de ferro, nin de ferramentas de madeira, senón de ferramentas digitais. Estou a falar de ferramentas ligadas ás TIC e, desde logo, ás novas tecnoloxías de información e da comunicación. Hoxe estamos sobre unha superficie, como ben se sinalaba antes, de 128.000 metros cadrados, que ata hai pouco potenciaba a presencia do que é o Ministerio de Defensa e que foron cedidos hai escaso un ano e medio polo Goberno de España para a Universidade da Coruña. Unha operación que creo que foi, desde logo, todo un acerto e que, máis alá do valor económico dos terreos, que estaban tasados por riba dos 50 millóns de euros, eu creo que ten un valor social e un valor de cidade que é incalculable. Cambiaremos rifles e proxectís por computadoras e chips e, desde logo, imos a transformar o modelo industrial coruñés e o faremos con esta nova cidade das TIC. Estou convencido que non hai cidade en Galicia máis axeitada, neste caso, para albergar este proxecto, como pode ser Coruña. Unha cidade que foi pioneira nos anos 80, por alá, no ano 1985, cando nos abría os ollos cara ao universo con esa Casa das Ciencias, e que completou así a súa aposta tecnolóxica co Museo Nacional da Ciencia e Tecnoloxía no ano 2012. A cidade das TIC é, sen dúbida, un proxecto que vai reforzar o compromiso desta cidade, das distintas administracións aquí presentes e do propio Goberno de España coa ciencia, coa innovación, coa investigación, coa formación, en definitiva, coas novas tecnoloxías.
Por iso, esta firma do convenio é tan importante en unha data que quedará xa sinalada, unha data creo que moi bonita tamén, 1 de decembro do 21, e que supón pois, un paso máis, como se decía, cara a esa consecución da cidade das TIC, e desde logo que é tamén un símbolo de cogobernanza, como se acaba de sinalar. E todo gran paso pois, ten un inicio, e neste caso, como decía, falamos de febreiro do 2020, coa asinatura da cesión dos terreos, co delegado de Defensa, no que foi o primeiro dos grandes compromisos que cumprimos como Goberno de España coa cidade e con Galicia. O presente e o futuro está claro que é da tecnoloxía, das tecnolóxicas, e desde logo temos unha gran oportunidade no plan de recuperación, transformación e resiliencia. É unha oportunidade tamén para este proxecto que nace hoxe, como acaba de decir o conselleiro, a través do plan de recuperación. Son máis de 10.000 millóns de euros para a transformación digital do noso país, como ben sinalaba o director do clúster. Transformación digital que non é que vayamos a poñer en marcha, xa está en marcha con un Plan Nacional de Competencias Digitais e un plan de digitalización tanto de PEMES como de administracións públicas e que seguiremos apostando pois, por esa conectividade e o 5G con proxectos piloto onde Galicia ademais está encabezando xa non só a nivel nacional, sino a nivel europeo. A investigación e a innovación van a ter pois, un protagonismo destacado para as TICs, para as universidades e para toda a sociedade e, desde logo, xa está en marcha a través das diferentes axudas abertas polo Ministerio de Ciencia e Innovación, tamén no sector aeroespacial, como se acaba de sinalar. Polo tanto, é evidente que o plan de recuperación e transformación ten que chegar aquí e tamén chegar aquí para este recinto, para estas naves, será máis que nunca un plan de transformación para o lugar onde nos atopamos. 128.000 metros cadrados para que serminen ideas, proxectos, para que sermine talento, e, desde logo, 128.000 metros cadrados de oportunidades para a Coruña e para toda Galicia. O gallá que a historia que ten este lugar, o dinamismo productivo de décadas pasadas, pois tamén impregne o espírito dos seus novos inquilinos, e non dubido que vai a ser así. Desde o Goberno de España queremos que esta cidade das TIC sere emprego, sere actividade económica de calidade e se converta nun referente tecnolóxico a nivel internacional. Aspiramos tamén, e non é menos importante, a que nas próximas décadas esta cidade das TIC lidere unha nova era industrial, potenciando o espírito social desta cidade. E, polo tanto, remato felicitando as administracións asinantes, concellos, xunta, universidade, o sector empresarial, e animo vos a seguir traballando cara a esta consecución por esta cidade das TIC, dos coruñeses e coruñesas, e quero que saibades que me tedes aquí e que tedes igualmente ao goberno que represento a vosa disposición. Moitas gracias. Ben, e agora, para rematar, vamos a poñer un vídeo que se me esquenzou e tiña que ser de primeiro. El sector TIC gallego es uno de los más dinámicos. Con más de 2.800 empresas y 19.000 empleos, cuenta con una gran perspectiva de futuro. La inteligencia artificial, la robótica, el procesamiento del lenguaje natural, el Big Data o la visión artificial son ámbitos científicos y tecnológicos que están transformando la sociedad y las empresas. La ciudad de las TIC nace bajo la premisa de que la innovación tecnológica es el futuro. El sector TIC es estratégico para nuestro tejido productivo, clave para crear un ecosistema que mejore nuestras capacidades y ayude a la transformación digital de Galicia. De los casi 3.000 millones de euros de facturación del sector TIC de Galicia, más de la mitad de la facturación se genera en la provincia de A Coruña, siendo el área metropolitana la principal zona de concentración empresarial. Los terrenos cedidos por el Ministerio de Defensa a la Universidad de A Coruña impulsan este proyecto sostenible y escalable en un complejo industrial histórico con más de 128.000 metros cuadrados. La ciudad de las TIC es una oportunidad única para las empresas tecnológicas y las industrias que quieran formar parte de un proyecto de referencia nacional e internacional.
La ciudad de Das TIC se basa en el esquema Digital Innovation Hub de Europa para la transformación digital y se ha diseñado en torno a 4 nodos TIC: universitario, tecnológico, empresarial y de emprendimiento. El nodo universitario albergará la nueva sede del CITIC, Centro de Investigación en Nuevas Tecnologías orientado a inteligencia artificial, IA, e Internet de las Cosas, IoT, y un centro de formación universitaria especializado TIC. El nodo tecnológico estará dotado de un centro de servicios avanzados para la demostración, prototipado y lanzamiento de proyectos TIC, una ventanilla única para la transformación digital de las pymes, laboratorios especializados en inteligencia artificial, simulación quantum computing, IoT y dispositivos inteligentes y media, y un showroom TIC. El nodo empresarial, con más de 25.000 metros cuadrados, pone a disposición del sector suelo disponible en naves para unidades de negocio, edificios compartidos y edificios de marca para empresas tecnológicas nacionales e internacionales, así como una zona para futura ampliación. Y el nodo de emprendimiento con área de incubadora, aceleradora y espacio coworking para startups y spin-offs de alta tecnología. Este proyecto hará crecer la industria TIC en A Coruña, desarrollando tejidos empresariales más conectados y más competitivos. Este proyecto se completa con numerosos servicios sociales y de apoyo como restaurantes, guarderías, zonas deportivas, parque urbano y entorno verde y otros servicios comunes. La ciudad de las TIC se integrará en la ciudad de A Coruña, convirtiéndose en un distrito digital de referencia. La ciudad de las TIC cuenta con el apoyo explícito de las administraciones, el sector y la Universidad de La Coruña. Juntos contribuiremos a la especialización de Galicia en tecnologías emergentes para crear un mundo mejor. Forma parte de un proyecto estratégico, pionero y sostenible centrado en el futuro tecnológico. Una ciudad conectada con el ecosistema TIC internacional. Conecta con nuevas oportunidades. www.ciudadedastic.gal. Ben, en primeiro lugar, disculpar a alcaldesa que tiña un acto que teña que irse necesariamente ás 10 menos cuarto e, por lo tanto, pide disculpas por non rematar. E nada máis, simplemente creo que este o punto digamos, de inicio do proxecto e creo que é importante que en este acto pois, se visibiliza claramente esta alianza público-privada donde participan todas as administracións e creo que eso é un camiño que temos que desenvolver para o futuro de Galicia. Por tanto, por a miña parte, o agradecemento a todas as institucións que os estades aquí, a todos os que nos acompañades, a su delegado do Goberno, delegado da Xunta na Coruña, e todos os membros do equipo de goberno, profesores e profesoras da nosa universidade, representantes de empresas do sector e toda a comunidade digamos, asociativa e empresarial da nosa comarca. Arrancamos. Creo que isto é un proxecto de futuro, é un proxecto onde todos estamos moi ilusionados porque creemos que isto vai a representar un futuro moi importante para Galicia e non só para a Coruña. Moitas gracias. Ben, e agora vamos a dar paso a se hai algunha pregunta, algunha cuestión que queran os medios, porque era unha roda de prensa, realmente. Entón, se hai algunha... Esta roda de prensa mola, Se hai algunha pregunta... Sí, si eu quería preguntar se xa se manexa algunha data para comenzar a construir a cidade das TIC. Estamos en este momento rematando o proceso, si quere Antonio contestar, pero... Bueno, el primer edificio esperamos que empiecen las obras en enero de 2022. El edificio que está financiado por IGAPE, que es el CSA, el que representa, digamos, el punto de encuentro de empresas y los laboratorios de innovación, ese debería estar ya en obras en enero de 2022.
E onde se vai instalar o Galaxy Lab, tamén en 4 meses empezarán as obras correspondentes para a adaptación de outro dos módulos onde se instalará ese laboratorio. E a partir de aí irán comenzando a rehabilitación dos distintos edificios. Como poden ver, este edificio está tal como está entregado, simplemente se limpiou, nada máis, pero temos moito traballo para rehabilitar todas estas instalacións. Bo día, fagolle outra pregunta relacionada coas datas, cos prazos. Para cando se prevé ter feito ou definido ese plan director que hoxe se asina dentro do convenio, e tamén cando estaría constituído ese órgano de gobernanza? Gracias. O convenio ten unha duración de 12 meses, por lo tanto o plan director ten que estar antes deses 12 meses, esperemos que sea antes, e o órgano se constituirá o máis rapidamente posible. Se digo unha data, despois como me equivoque un día, xa me va a desestar. Perdón, esa entidade xestora, por quen vai estar constituída? Por todas as administracións ou como se vai facer? Eso se decidirá en ese órgano precisamente que constituímos hoxe. Cada administración decidirá en función da súa política, das súas líneas estratégicas, decidirá se participa ou non. Pero creo que o importante é que hoxe aquí estamos representando a vontade de todas as administracións de apoiar de unha ou outra maneira este proxecto. Non ten necesariamente que ser por vía de participación no órgano correspondente, sino que hai distintas fórmulas de cogobernanza, e, por lo tanto, aquí o que estamos tomando e plasmando a sociedade é a decisión de cogobernanza de todas as institucións de todo este complexo. Alguna cuestión máis? Non, pois entón agora, se queredes, podemos visitar en torno a este hall. Están todos os proxectos que se presentaron para a cidade das TIC, e abaixo hai os 3 proxectos que gañaron o concurso para o CSA, e hai o proxecto do CSA se algún quere velo. Moitas gracias a todos.